O meu nome é Rafael Rodríguez Rei, estou frente á inmobiliaria Rei Xestión e no ano 2005 fomos galardonados co premio Manuel Beiras polo uso continuado do galego. Foi unha ventaxa poder tanto non só polo nombre, sino a propia comunicación interactiva no día a día cos clientes, porque a gran maioría dos clientes que nos visitan e que temos, pois é o idioma que emplean e en moitos casos creo que hasta o agradecen porque é o natural e é o que a maioría das veces como se desenvolven. Para nós é importante a utilización e uso do galego porque é implementar a normalidade nas actividades cotidianas que a xente que tratamos con normalidade. Espero e confío que algún día recibir este premio non sea un mérito, sino que sexa o máis normal que podamos ter na nosa sociedade actualmente.